Bueno, queridos espectadores, hoxe en Canta Claro temos unha nova sección que se chama, como se chama? Cociña Claro con Angie. Dentro música! Cociña Claro con Angie, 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 cociña Claro con Angie. Pois esta sección vamos a ter con nós a Angie cociñando, neste caso vai a estar comigo, hoxe vai a estar cociñando comigo. Cociña de Angie Canta Claro. Eso, cociña claro con Angie. Se o vídeo vai ben, se a xente lle gusta, vai a vir cada certo tempo a cociñar con un invitado. Que che parece? E hoxe temos que enseñar por aquí que ingredientes temos para a receta. Contanos que... Hoy imos a hacer tortilla. Le echamos patatas, huevos, sal, cebolla e aceite. E hai que ir polo aceite. Pois vamos ir collendo as cousas, que che parece? Vale. Vamos ir collendo o aceite por aquí. La sartén por aquí. No, a sartén está aquí. Aquí, claro, a Angie está perdida na cociña. Espera, faltanos unha sartén. Espera, vou a buscala. É que tiñamos que ter todo preparado, pero como é o primeiro día, e vamos a cociñar. Hai que dicir unha cousa, é a primeira vez que cociñas unha cociña eléctrica. Sí. Entonces, a cociña vou manejar eu. Tiña a vez a miña prima de Lugo, ves darlle aquí e por aí. Entonces, mira, ti vas ir pelando as patacas, mira. As patatas ya están peladas. Bueno, hai que cortalas. Claro. Ti como cortas as patacas normalmente? Espera, vamos a buscar aquí unha fuente. Deixa-me abrir aquí. Aquí. Ti ten cuidado, ahora non te vayas a cortar. Ti para a tortilla como cortas as patacas? Pequenitas, Pequenas? así. Tan pequenas? Sí. Pero levache unha vida pelar as patacas. Non? Xa está grabando? Sí, xa leva 10 minutos. Eu vou ir poñendo o aceite na sartén. Vale. Pero ti, eu non sei facer absolutamente nada. Acabamos máis rápido. Así. Claro, ti ten cuidado que estes cuchillos a min dame un aquel. Ti dime canto aceite lle poño, porque a receta é túa, Eu fajo, pero a Bótalle. Canto? Dime ti. Bótalle máis. Máis. Vai caro, Vale. Así, non? Sí. Porque ese aceite despois, cando se frían as patacas, Sí, que ten o hai que quitarlle para un plato. Ah, sí, é verdade, Despois de fritir as patacas hai que quitar o aceite. Claro. A canto, máis ou menos para a xente, para que sepa, canto aproximadamente? Fritir as patacas... Canto aceite? Que queden ben Cobertas, enchoupadas, non? sí. Eso, que queden cobertas. Vamos guardar o aceite. E así que teñan as patacas fritas, escorrerlles o aceite, botarlles o huevo, A pelar aí? picar. A picar, que eu non sei cociñar, Eu trouxenche aquí para que me aprendas, pero eu nada, É que eu cortar as patacas así, tan cuadradas, tan pequenas, non me maño. Así. Sí. E que ainda iba unha Pero grande. ti é rápida, cortando as patacas. Porque estou acostumbrada. Notase que tes práctica, non? Claro. Eu nada, Eu que me den todo feito. Eu, cando tiña pereza, dixo, vou chamar a Angie que me veña a facer algo. Hai que enseñar despois a cámara como quedaron as patacas, non? Sí. Para que a xente vexa nas casas. Sí. Pero cantas patacas? Se é unha tortilla para dous, cantas patacas puñemos? 4, 5... Depende do tamaño, claro. Claro. Nós que somos 4, botolle 4 ou 5 patacas. Non, ti non desveles a xente canto sai aquí. A xente non sabe, nós somos dúas. A tortilla é para dous. Claro. Ti dille que é para dous. A tortilla é para 2. Vale, pois eu creo que así xa irá chegando. Ou metes máis. A ver. Ora picámoslas todas. É verdade, se sobran quedan aí. Isto xa o retiramos, non? Sí. Moi importante. Cando se pelan as patacas hai que deixalas sin agua. Sí. Porque senón póñense negras. Sí. Mira, acorde de falarlle ali a cámara. A cámara ali. É moi importante que se pelan as patacas e se deixan de vísporo, hai que a deixar no couso de auga. Porque senón póñense negras. E metes o sal agora? Sí. Agora metes o sal? Sí. Aquí manda ela. Agora poñeches o aceite ao lume. Sí, pero ainda non está quente, Hai que deixalo así. Hai que enseñar as patacas. Eso, las patatas. Así. Claro. Cuidado, así, deste tamaño máis ou menos. Sí. Non? Sí. E depois hai que deixalas fritir ben fritas. Sí. E depois a botaselle a cebola e os huevos, volta e volta. Queres ir pelando a cebola? Así se nos queda aí pelada?
Non picala. Bueno, picar é que eu deixolle pelar a todo, ves? Claro. Tamén pequena. A mí gosta máis sin cebola, Eu son de tortilla sin cebola, pero ti gosta máis con ela, non? Eu que non entendo de meterlle o sal agora así as patacas, non? Eu metíllelo sempre. Eu sempre lle meto cando xa están aí fritidas. Ou fritas, ti como dir, fritas ou fritidas? Fritidas. Fritidas, a mí gosta máis fritidas, ves? Saben mellor fritidas que fritas. Eu a veces teño cocidas as patacas, escorrelas, picalas, e depois facela como unha tortilla. Como o meu home é delicado do estómago. E aquí vamos a... Cantos ovos se lle poñen? Normalmente, Eu sempre lle boto 8. 8 ovos. Sí. Pero iso é unha borrada, non? 8 ovos. 8 ovos para 2 persoas. Sí. Aquí mandas ti. Isto é a cociña claro con Angie. Angie é a jefa da cociña, Angie manda. Bueno, que nos decides dos nosos mandilóns? 2 a 2, 4. Sí, hai 8. Eu non sabía cantos eran. Eu puxen 8 Sí. e dixo, van a ser moitos, pero... Neste programa temos moitos huevos, As cousas como son. Outra cousa non, pero huevos... Ai. Estabas me contando antes que a ti o vídeo dos huevos non che gustara. O qué? Que me estabas contando antes que os vídeos dos huevos que non che gustara. Bueno, Hai vídeos mellores. sí. Hai vídeos mellores. Pero estuvo simpático. A chica é simpática todo, pero despois é o que lle vin... Bo, Que é mellor non falar dos huevos. Eso No. deixo aí que por recolles. Eso tirei para aí por lá. a ver, como vai o aceite? Pois hai que tirar unha pataca para mirar. Logo están. Xa vai, Sí. Ora o aceite xa está quente e tiramos as patacas. Bueno, Non? sí, quitas o aceite para outro plato, Hai que porque encender senón depois sala a tortilla moi... moi aceitosa. Claro. Vamos a acender a campana. E se encendemos a luz da campana, vamos a encender a vez como... Ora, en cámara isto é cine, Claro. Non serán moitas patacas? Ma, Deixa así e... Quedan para outro día. eso. E agora que se lle fai? A canto lume? Hai que telas... Agora hai que deixar que se adoran as pataquiñas, Sí. e despois a quitalles o aceite, baten os huevos, Normalmente, cando bates faz... os huevos, botas os huevos, deixase pasar un pouco, Pero normalmente... e das a volta, e da outra, porque a segunda volta hai que deixala pasar un pouco, porque se sale con algo de mollo por dentro sabe mellor. Que quede o ovo aí na pataca. Ti normalmente na casa, o lume, cando fan as patacas, a como o pos? A moito lume? Sí. Ao máximo de lume? Sí. Pois, ves, este é o máximo de lume. Aí, Hai ves. que metela aí ben ao medio. Sí. Vamos ter que cambiala de lugar, que este fuego queda moi grande para este sartén. Espera. Agora vai aprendendo para cando lle fagas ao marido un. Ben. Primeiro ainda hai que buscar marido. O primeiro ainda hai que buscar para facer ya os huevos e mal a tortilla. Claro. Agora vai. Non. Sí. Hai que aprender para quen entre pola porta. Da igual que... Agora ve, se non ter marido, ti tranquilo que logo che aparece un... Agora facendo receta. por aí. Buscamos marido. Agora que sen cociñar tamén que aparecer, Eu non, porque eu xa teño o meu marido, xa estou casado. Ela xa contamos na outra entrevista que xa había matrimonio. Claro. E isto, hai que, a ver, vamos a coller aquí unha espátula ou algo, non? Sí. Para, de cando en vez, hai que darlle volta, non? Ou non? Sí. Non deixas pasar así un pouco. Sí. Que se vayan elas amoldando. Sí. E mentras, vamos E depois a cando tal, teñan as... Batiches os huevos. No, telos que bater ti. Vamos a apartar isto. Eu nunca os bati na batidora. Jesús, cuidado. Cuidado a ver se vai ir tudo polo aire. Agarra o bote. Espera. No, pero mete para baixo. Quieto, ó. Ti dalle para arriba para baixo. Dalle. Dalle aí. Menea aí. Aí. Ese é o... Xa está. Alá. Agora, claro, hai que meter isto... Espera, que vamos a coller un plato, non vamos a ser porcos tampouco.
Nunha fuente fonda tamén. Así, aí, para que non pinque, aí. No, isto aquí encima. Vale. Para que non manche a cociña, e iso queda aí. No, isto xa queda aí, depois... Claro. Ti como a faz? Porque eu vexo que hai xente que fai a tortilla de 2 modelos. Eu normalmente meto o ovo por riba das patacas e doulle volta. Pero hai xente que mete as patacas dentro do ovo. Ti como a faz? Aí tamén. Pero ti como sueles facer? Es que Ti escorrelo o aceite, botas o huevo como a fuente destas fondas. sí. E depois escorres, cando tiñan as patacas fritas, escórrelas a botala na fonte, darlles unha volta, botala na sartén, volta a revolta e fora. Vale, ti metes as patacas dentro do ovo. Claro. Eu non, eu meto o ovo por dentro desto. Que queres? Mete o ovo aquí, Sí. por exemplo. Sí. Aquí, espectadores, vamos a meter aquí o ovo. Aquí o huevo. Bota aí. Botamos aquí o huevo. Espera, vamos a girar isto para aquí para que non nos moleste. Cando teñan as patacas fritas, botámolas aquí, quitámoslle o aceite da sartén, pois ainda é mellor, ves? Isto non hai que darlle voltas. No, Non, así. xa se van fritindo elas. Xa se e a cebola en que momento se lle pon? Ahora xa, Sí. a lo loco así. Claro. E aí non lle mete... No, isto xa ten sal de antes. Sí. E no ovo non lle mete sal? No. Non, pois eu meto sal no ovo tamén. Home, podes lle botar para o... Un pouco. Que Un dé así un pouquiño. pouco de gracia, non? Sí. Vale. O importante é se o que é diabético se sale moito salada. Claro. Pero ti és diabético, non? Sí. És diabético? Sí. Pero iso hai que avisalo antes. Claro. Pero é igual. Xa tomo pastilla para a tensión e pastillas para o azúcar. Estas, eu deixo-as ben que se fritan ben. Sí. Entonces, porque vamos a facer outra receta. Sí. Que foi dun vídeo que foi moi viral tamén, e que é? Que vamos a facer? Ahora estamos facendo a E tortilla que vamos a facer tamén? e despois para o próximo... Non, vamos a facer todo hoxe, de acompañamiento da tortilla. É que imos facer. E logo non che dixen antes. Non me acordo. Que tal, ó? Que eran calentitos. Ah, os perritos calientes. Perritos calentitos. É fácil de facer. Facer as salchichas, meter a salchicha no pan e fora. O pan quéntalo. No. Hai xente que canta o pan. E logo se vamos fritindo as salchichas mentras se van facendo as patacas. Tamén. Que che parece? Pois vamos a coller outro sartén. Unha pequena. Esta, cheja. Chegou. Non? Así. Ora botelle un pouco aceite. Este tamaño. Claro. Este tamaño, a ver aquí. Pero para salchichas aceite pouco, non? Si, ó. Ah, xa non me acordaba. Ti non tes visto na televisión estes programas de cociña que cando están cociñando sempre toman un vermú ou un... Si, un chupito. Pois trouxen unha cousa que... Gustaba a min, ó. Non me acordaba, ves? Pero non sei se teño aquí copas para iso. Mesmo nun Teño vaso. copas pa- Bueno, eu vou coller estas. É bon tomar, ti se que as tomas así non quedei. Home, hai que celebrar, ya xuxe. É a festa de Brens. Pero ti non di... É hoxe. Pero o vídeo cando salga a festa xa pasou. Pero é igual, non? É igual. Brindamos pola festa de Brens. Mira, Eso. vamos a poñer aquí unhas copas. Eu trouxe unha cousa que a min gostame moito. Vamos a pasar un trapo, porque as copas que eu non as uso nunca, e hai que pasar un trapo que está Ou rejardadas, tan manchadas. xa guala. As patacas logo están fritas Sí, non? para a tortilla. Bueno, pero esperan, non? Claro. É que eu sempre veixo, os cociñeiros da tele sempre teñen aí o vermú ou algo, unha trancallada para tomar, e digo, pois nós tamén. Ai, si, a veces o Carlos Arguiñano. Eu trouxe un champán rosado, bueno, E para outra vez imos traer, cando volvamos facer outra receta, sí, que vamos traer. facer un postre. Flan de café, flan de queixo, Carallo, tarta de queixo fresca, tarta de piña. pero tes un lote, tes un recetario enorme. Claro. E isto a ver se non... Ui, vai! Cuidado. Probastes isto algunha vez? É champán rosa, carai, sabe ben? Champán rosa. É viño achampanado. Claro. É viño achampanado. Así, porque queda mellor así, queda máis fino, así unha cousa sola.
Pois Ala. entón vamos a brindar pola festa de Brens. Eso. Vale. É máis pola cociña. Por la cociña de Cociña Angie. claro con Angie. Ora proba Cocina, canta claro con Angie. todo. Para vuestros seguidores. A modo, pero... Está che bon, Mas sabe ben, verdad? Sí. Hai que jardar un pouco. Hai que jardarlle un pouco porque despois temos un invitado que non vamos a decir quen é. No, non o digo. Vai haber unha persona que ten que probar a receta. E hai que deixar un pouco de... Cando esteña a tortilla pataca feita. non queda pejada. Queda Sí, isto pejada. xa está, Hai que... No, xa está, no, de baixo está un pouco cruda, hai que dar a volta. Sí. E vai, que xa me subiu o champán, sabe, a cabeza. Isto xa lo gustan, Bueno, pero hai que deixar así un pouco máis, que hai algunha... Hai que darlle aí unhas voltas. A ver, entonces, vamos a encender isto. Así, ao máximo non, pero casi, non? Para fritir as salchichas, ou como... Sí. Trouxen dous modelos. Non, hai que puñela aquí, onde están as raias. Ves? Sí, é que eu hai que unha pataca. Eso nada. Está a cociña limpia. Xa se limpiará despois. Trouxen dous modelos de salchichas, porque dije, eu non sei que modelo de salchicha... Traerías salchichas gordas e salchichas que había en Suiza, carai. Sí. Sí. A ver, enseña aí aos seguidores para os perritos calentitos. Eso, perritos calentitos, salchicha. Pero salchicha como ten que ser? E esta é outra clase de salchichas suizas. Que diferencia hai da blanca esta? Eu trouxen as dúas, dixo, Estas saben ben, saben ben, eu este nunca as compro. Este é modelo, este como é? Este como lle chaman a estes? Estas son salchichas, pero en blanco, cocidas de cerdo, estilo braguarte. Alguna, que anda moi tal, compría unha salchicha destas seguidoras. Bueno, logo se poden quitar as patacas para o huevo. Estilo... Lea aí, ó. Salchichas, estilo bratietis. Estas son salchichas de... E estas cal son? salchichas blancas, da igual. Aquí mete estilo para... Creo eu, E estas son de charra o todo, clásico. Como é charra aquí, ó? Es chara. Charra, ostodoco, clásico. Vamos a espumadera. Sí, porque vas aquí mal... A botalas aquí no huevo. Espumadera. Esta, A non? botalas ao... Pero apago o aceite. No. Non, porque non vamos a facer salchichas. Bueno, ahora, poñer o aceite... No. Déxame a min o... Pero hai que explicar. Ahora metemos... Ahora estoy quitando las patatas para los huevos. Eso. Cuando acabe de quitar las patatas todas, É bon ir a brindar salchichas. le quito... Eran hot dog. E ti isto non sei como carai chamastes. É igual. Hot Jodas dog. que hai que pasar a tortilla, volta a revolta. Ou igual a comer cruda. Pero estáme o aceite fervendo as salchichas. Non será mellor fazer as salchichas, deixar as patacas aí a mollo no ovo e depois continuar? Como queiras. Sí, non? Porque ora que... Bueno, salchichas normales, clásico. E estas, estilo, aquí, eu non sei como se lee isto, estilo Bratwurst. Porque esa é Este é alemán, alemán Se hai ou... algún alemán que nos estea vendo, que diga como se lee isto. Porque eu non teño puta idea. Faremos 4, 2 e 2. Claro. Por non... A ver, ó. A ver, isto aquí. Ai, Dios mío. É que foi o isto que nos... A mí subiu, Home, é champán. Está bo, Ten Sí. así un justo rosado. Pásanos a gripe. É que está unha temporada fatal, Está... Hai un montón Sí. de gripe A.
Agora, E agora apagámoslo o aceite tirámoslo para onde vai o aceite? botámoslo para a sartén ou No, que este é para as salchichas. colle outra. A sartén, o aceite hai que quitalo. Claro. Mi mata maña riada. Mira, botámoslo aquí. Agora bates así, as patacas remollense ben coa viño. Espera, vamos a pasarlle aquí un trapo a isto, porque senón patina a sartén. Sí, mira. Mira, Sí, con isto frites outro ovo. sí. Porque senón a cociña tampouco non traballa. Si, mira, Agora pon a sartén. espera, porque está o aceite fervendo. Bota aí as salchichas, toma. Porque está A ver. o aceite das salchichas fervendo. Mete dúas, vamos a meter dúas de cada, non? Sí, E tíralas así, ala. aí. Toma. Agora dúas barbos desas, ou como queras se chama. Oh, meu, destas nunca provei, ó. Estas sainas no Mercadona. Dali veñen. Sí, Así. sí, Vigilo eu as salchichas e ti das eso, logo. sí. Non? A ver, espera. Vamos a encender. Aí vai. Aquí. E pois cómpreme un plato para darlle a volta á tortilla. Espera, que se quente ben. Pero eu donlle volta con isto. Claro. Así, sí. non? Ca sartén. E despois vamos a meter Nun plato. así. Claro. Ou máis grande. Esta. Claro. Esa ou esta. Sí, esta. Eso é porque así depois para levar. Eu vou a coller aquí unhas... Ui, vai, cuidado. Pero aquí non estaba quente. A sartén. Ti deixa que Sí, casei. e agora collemos aquí unha pinza. Échelle lume. Está a lume, Para que cosa? Está a lume. A ver, dámoslle un pouco máis. Pero ten que estar, fíjate, ves, aquí. Non ves onde está a línea. Claro. Ahora vais a facendo aí. queima. Ah. Que pasa que as cociñas de butano van máis rápido. Estas... Claro, E a salchicha ir dando volta, non? claro. Aí. Vamos a coller os pans. Ai, sí, que cando fixera subir a receta das salchichas, Que ten? tuvera moito éxito. Pois tampouco non ten tanta ciencia facer unha salchicha. Pasa a xente todo a comprar pizzas descongeladas. Claro. E despois... É como a cocer o pulpo, cócelo 45 minutos, quítalo para unha fuente, pícalo ca tixeira. Eu na água do pulpo cocilla as patacas. Na agua do pulpo, sí, Sí. para que sepan... Claro. Rola a porta aquí. E ti isto como non lle vas dando así... Non se pode remexer, Non, pero é que aí eu creo que metestes moito ovo, Porque Bueno. iso cando lle deas volta, Mira, xa se está facendo porque empeza... pero non ule un pouco queimado. No. Ole, O sea, a salchicha. riquísima. Eu non sei se ola queimada a salchicha ou a pataca ou que carallo é. A salchicha... Pero isto ti non lle faz así. Para ver se está pegada. Ah, mira, sí, non sí. se pega, non se pega, No, deixa, deixa. pero xa vai, Fíjate. Non lle toques aí. No, eu non sei nada. E isto, agora... Ora, dentro dun pouco voulle dar a volta. Pero os pans hai que cortalos, non veñen abertos. Logo non... Eu que sei, eu non compro desto. É por aquí. Pero que vai ser por aquí, que isto é moi fino. Aí vai. Así non máis. Non máis. A ver, tortilla... Cuidado que agora ven o importante. Cuidado o suelo. Carallo, fixamos aquí unha barranada. Me cago en diola. Eu xa te dixen que era moito ovos. Ai, carallo. Isto que a cozinha. O champán. Que a cozinha de botar nos trompas, E a sartén é moi pequena, coño. Eu xa te dixen, son moitos ovos. Que eu na miña casa é unha sartén así. Claro, pero eu dixen é para dous. Tamén somos 4. Claro. Bueno, Ahora logo está. o caso non que sepa ben.
Hai que deixala enfriar, non vas comer quente. Vamos a quitar as salchichas que non dean volta tampouco. A ver, un plato. A salchicha non se lle mete nada. Ou si? No. Ketchup. Quecho ou bayonesa ou que queiras. E isto así. Claro, Así, para dentro e andando. claro. Así. A ver, agora xa foi mellor, carallo. É que tiña moito ovo. Bebes, Aí. la tortilla de Angie. Carallo. Despois cortamos e o ovo non se ve. Aí la tenéis. Quedou, pero agora hai que metela na fuente. Sí, Espera, isto xa apagamos, non? claro. A ver, así. Aí vai. Depois enfocámosla ben ca cámara. Isto non xa non pizza nin. E depois hai que fregar isto e limpar isto. Pero iso xa non se ve no vídeo, non? Claro. A ver, vai colléndote aí os pans. Cantos son? Faltan 2. A ver, A ver. Un pa aquí. eu teño aquí A unha. ver. Unha. O meu xa se desconechou todo. Falta outra. Toma. Ala, última. Carallo, traen o pan ben Verdad raro. que aquí non ven nada ben aberto. Ai, Aí carallo. vai, xa estragou un pan. Nada. Isto, que é mellor. Mira, hasta caiu o ovo por riba do mando da campana. Ah, Aí. E agora... Aí. E agora hai que enseñar los perritos calentitos. los perritos calentitos. Enseña aí a cámara, ali. Perritos calentitos. Perritos calentitos. Métese ketchup. Cando se coma. Vale, e aquí a tortilla. A ver, a tortilla ten boa pinta. Ah. A tortilla. Bravo. E agora vamos a recoller toda esta desfeita e agora vai entrar unha persona que vai probar e ten que dar unha puntuación. Claro. Que che parece? Entón, cada día que viñamos a facer unha receta, vai vir alguén a cociñar contigo e vai vir outro a probar. Claro. Entón, hai que puntuar tanto ao sabor como a preparación. A preparación Claro. hoxe, para facer unha tortilla, hai que embarroar todo. O sea, Claro. se non embarroas a cociña, é que non está ben feita. Claro. E as salchichas, unha cousa que se me olvidou preguntarche, non se lle mete... Espera, non cortes hasta que veña o invitado. Está boa, carallo. Pero espera hasta que veña o invitado para cortala. Ves? Está ben, non? Sí. Bueno, as salchichas non me acordei de preguntarche se lle había que meter sal. Non, ó. Eu nunca lle poño. No, porque No. xa traen el salo. Eu que sei. Sí. Bueno, pois agora vamos a esperar a que veña o invitado, non? Claro. Vamos a recoller todo isto e esperamos a que veña. Vale. Veña. Hoxe viene a probar la receta Mike Facal. Gracias. E ahora proba co cuchillo. Xa que utilidor. Sí, o que tenemos. Y va a comer perritos calientes. Y el que quiera la receta, que pague vídeos. Besos. Está buena, cariño. Excelente. Canto lle das a tortilla, Cari? Pois, que sería unha puntuación de 10 ou de 15? Sí, máis ou menos. De 10. Pois, 10. E agora tens que probar a salchicha. Come tudo, caralho. Que? Está rico? Excelente. Que puntuación lle das? Un 10. Moi bien, cariño. Quen che gustaría que viñera a próxima persona a cociñar comigo? Gostaría que viñera a cociñar con nós. Vito Sabariñas. E se pelache as patacas? Non sei. E o Víctor Sabariñas, como di, cosecha propia. Para sacar as patacas vale xo poches pelar. Juan, se defende. Xa é acostumbrado a estar no campo, que máis dá. Se gostaría cociñar con Víctor. A min dame igual. De contar que non me insulten e se mete comigo, a min dame igual. Bueno,
O primeiro programa, non te podes queixar que levastes 2 deses, Sí. Pero iso non vale porque ben o invitado de hoxe era Miki, era o teu marido, e ele iba che dar vos puntos. A próxima vez ten que vir outra persona a comer a ver que puntuación levas. Vale. Así que cociñarías con Víctor. Sí, Sí. sí, oh. Non Il sei, pela as patacas que eu cociño. eu non sei se Víctor estaría disposto a cociñar contigo, pero se nos estás vendo, Víctor, Víctor, se queres vir cociñar, ven. e hasta aquí o primeiro programa de Cociña Cociña Claro con Angie. Y el que quiera la receta, que pague vídeo. ¡Besos!